Pois no 97 comecei a traballar sempre en construción, obra civil. Logo da crisis do 2008, o sector da construción, pois evidentemente veuse moi afectado. Eu seguí traballando e no 2014 decidí montar a miña propia empresa, que dista moito do que estaba facendo anteriormente, porque era todo de enxeñería. Humanas está basado nun cambio cultural das empresas hacia un modelo de organización máis humano. Buscaba, basicamente, crear empresas como máis saudables para traballar e, dende logo, un pouco máis de humanidade, porque vía que os departamentos de recursos humanos se estaban convertindo en os departamentos máis inhumanos que había dentro das organizacións. Coa experiencia previa que tiña na xestión de persoas, dentro das dificultades de crear unha propia empresa e facer un proxecto bastante innovador daquelas, digamos que non tiña ese medo, porque xa superara con moitísimos retos sendo muller e traballando en obra civil, que era única, claro. Sigo formándome, sigo medrando e sigo, de algún xeito, construindo empresas máis saudables e humanas para traballar. É dicir, o feito de ter ese ADN de construción dentro, digamos que o seguimos espallando, aínda que sexa doutro xeito. O meu consello para aquelas rapazas que sintan interés por as carreiras STEM, desde logo é que se formen, que persigan os seus sonos e que non deixen de traballar, aínda que lles poñan dificultades ou aínda que lles digan ao mellor que non son aptas ou que non son tan boas como outras persoas. Entón, basicamente, que persigan os seus sonos. Si poden, que buscan xente que lles poida botar unha man, algún tipo de referente, e que persigan o que lles gusta realmente.